Si a ensayamos non sai. Bueno, muchísimas gracias, José Manuel. Gracias a todos por acompañarnos nestas segundas jornadas. Esperamos facer unhas terceiras e que todos ou algúns de vos nos acompañedes novamente. Así que moitas gracias de corazón e nada, aplauso para vos tamén por estar aquí. Hoxe con nós, a José Manuel, con Suso, a Jesús que se marchou antes. Gracias, hasta sempre. Ahora tenéis aí, se alguén quere coller algún libriño, pode falar